Hoxe vamos a lles presentar unha das duras realidades que están sufrindo os ríos galegos. En Galicia esta é unha das cualidades que nos definen como pouco responsables ou pouco limpios. Como observan, neste río está en desuso e está moi descoidado. Os dueños das fincas que están lindando co río non limpian os seus arredores e isto provoca unha deteriorización da nosa paisaxe. Non só os propietarios son os culpables destes procesos, senón que tamén o aire produciu moitos destrozos, xa que tira moitos árboles ao río e isto produce que a auga se acumule e con ela tamén a basura. Como podemos observar nas imaxes, obsérvase moita basura ao redor do río. Isto é provocado por xente irresponsable que o único que fai é daño ao medio ambiente. Con este vídeo, o que quero é que a xente se conciencie de non tirar basura ao río e de, se pode, axudar a limpialos.